O século XIX en España foi moito máis que un simple cambio no calendario. Foi, de feito, unha auténtica revolución social. Imos mergullarnos en como se viu abaixo unha sociedade baseada en privilexios de nacemento para dar paso a unha nova era de clases, de conflictos e de loitas que en boa medida definen o país que coñecemos hoxe. A ver, o cambio foi total. Pensemos nisto. Antes, o teu destino viña marcado polo teu apelido. Se nacías nobre, eras nobre. Se nacías labrego, eras labrego. Punto. Non había posibilidade de ascender. Co sistema liberal, as regras do xogo cambian por completo. Ahora o que manda é o diñeiro. Aparece, por así decirlo, unha escaleira social. Pero, ollo, é unha escaleira bastante inestable. Podes subir, sí, pero tamén podes caer en picado. E claro, no centro deste novo taboleiro de xogo social aparecen dúas figuras clave, dos novos protagonistas que van chocar arreo, os que son donos das fábricas e os que simplemente traballan nelas. Por unha banda, temos a burguesía. Falamos dos industriais, dos banqueiros, o verdadeiro motor do cambio económico en sitios como Cataluña ou o País Vasco. E pola outra, o proletariado, esa masa enorme de obreiros e obreiras que, literalmente, coas súas mans construían a riqueza desta nova economía. Pero a burguesía non só acumulaba cartos. O seu verdadeiro poder, a súa xogada mestra, foi usar a política para crear un sistema a súa medida. A súa defensa do liberalismo non era por amor á arte, o que buscaban eran leis que protexeran a propiedade privada e lles deran liberdade total para facer negocios, sen as trabas do antigo réxime. E aquí temos a outra cara da moeda, o proletariado. Sen terras, sen propiedades, o único que tiñan para ofrecer era a súa forza de traballo, e víanse na obriga de vendela por un salario que as máis das veces só daba para malvivir. Non había redes de seguridade, nin dereitos, nin nada que os protexese. Moi ben, pero como era de verdade a vida para esta nova clase obreira? Porque o progreso económico da burguesía tivo un custo humano xigantesco. Para a maioría, o día a día era sinxelamente unha batalla pola supervivencia. As condicións eran directamente inhumanas. Estamos a falar de xornadas de 12 ou 14 horas diarias, de salarios que apenas daban para non morrer de fame, e de cero dereitos, cero. Non podías poñerte en folga, non podías asociarte, non había lei ninguna que te protexese se tiñas un accidente ou que garantice un mínimo descanso. A dignidade, desde logo, non cotizaba na bolsa. Esta imaxe reflicte unha das realidades máis arrepiantes da época. Hai informes que describen como nenos e nenas de 6 ou 7 anos quedaban dormidos ao pé das máquinas, esgotados. Era algo normalizado, unha peza máis da engrenaxe industrial. E ollo, que esta dureza non era exclusiva das cidades. No campo, sobre todo en lugares como Galicia ou Andalucía, millóns de xornaleiros en terra vivían nunha miseria que case parecía feudal, sempre dependendo do que decidise o gran propietario e de se a colleita viña boa ou mala. Pero dentro de toda esta sociedade de clases, existía un grupo que sufría unha opresión por partida dobre, por pertencer á clase traballadora e por seren mulleres. A súa loita, como podemos imaginar, foi aínda máis complexa. Se esta era a situación para os homes, cal era a realidade para a metade da poboación? Que pasaba coas mulleres, fosen burguesas ou obreiras? Pois a súa situación era a de seren consideradas, legal e socialmente, unhas eternas menores de idade. Unha muller pasaba da autoridade do seu pai a do seu marido, e se quedaba viúda, pasaba a depender do seu fillo. A súa identidade definíase sempre a través dunha figura masculina. E esta discriminación era total, afectaba a todos e cada un dos ámbitos da súa vida. Sen acceso á educación era imposible aspirar a un bon traballo. Sen dereitos legais non podían defenderse económicamente, e sen dereitos políticos non tiñan voz para cambiar as cousas. Era un círculo vicioso perfecto. O caso de Concepción Arenal é que é espectacular. É o exemplo perfecto de ata que punto chegaban estas barreiras. Tivo que disfrazarse de home só para poder entrar na universidade como o Uinte. Non é unha simple anécdota. Isto demostra o absurdo dun sistema que tiña medo do coñecemento e yo negaba á metade da poboación. E claro, toda esta discriminación traducíase directamente en cartos. Os datos falan por si sós. Por facer exactamente o mesmo traballo, unha muller cobraba menos da metade do que cobraba un home. E non era por unha cuestión de productividade, nin moito menos. Era porque, por definición, a súa man de obra se consideraba de segunda categoría.
Pero fronte a toda esta realidade, a xente non quedou de brazos cruzados. As primeiras sementes de resistencia organizada comezaron a agromar. A loita organizouse basicamente en dúas frontes. Por un lado, o movemento obreiro, que buscaba melloras para todos, como a famosa xornada de 8 horas. E polo outro, o primeiro feminismo. E aquí hai unha estrategia moi intelixente. O seu primeiro obxectivo non foi o voto, senón o dereito á educación. Comprendían perfectamente que sin formación, sin coñecemento, calquera outra conquista sería imposible. O camiño, eso sí, foi lento e estivo cheo de atrancos. Logros como a Lei Moyano, que obligaba a escolarizar as nenas, eran un paso adiante, pero con trampa. Ensinábanlle relixión, bos modos e labores do fogar. Non lles ensinaban ciencias ou letras como os nenos. Por iso, cada pequeno avance, como a creación de asociacións para a ensinanza da muller, foi unha conquista pelexada con uñas e dentes. Así que o século XIX remata deixando un país transformado, sí, pero para nada igualitario. Foi o século que creou a sociedade de clases e que espertou a loita obreira e feminista. A pregunta que queda no aire e que vai definir todo o século XX é: rematou realmente a revolución ou só acaba de comezar a verdadeira loita pelos dereitos sociais? A historia demostrou que a batalla estaba moi lonxe de rematar.